postura. Podéis aclarar o tema. Nos non queremos un hospital privatizado que soterra os investimentos na nosa sanidade pública e a pon en grave peligro. Non nos interesa que veñan a discutir que non fai peor ou mellor ou que ten que pagar as contas. Veñan a discutir por que permiten que se incumplan os contratos do hospital. Veñan a discutir por que as obras non van a estar rematadas cando prometeron e, polo tanto, por que o Partido Popular practica a fraude electoral incumplindo as súas promesas. Explíquenos por que minten reiteradamente, por que o contrato dicía que o financiamento era Risco Ventura da Urte e, sen embargo, a Xunta pediu un crédito para pagar parte dese financiamento. Le vamos preguntando isto aquí durante estes meses, varias veces, pero diso non quere falar. Explíquenos por que negaron reiteradamente a paralización das obras do hospital cando todo o mundo o sabía e podía abrirlo. Cando unha das empresas da UTE, Acción e Infraestructuras, estaba nun medio importantísimo e agora outras empresas, como ben se dixo, obras, caminos e asfaltos, está en suspensión de pagos. Explíquenlle iso á cidadanía a que ganaron coas falsas promesas electorais. Parece que hai que lembrarles, unha vez máis, que as obras xa comenzaron en 2011 con retraso de 6 meses e que tiñan que rematarse xa para 2013 en palabras do propio Núñez Feijóo. Pero incumplen as promesas, porque despois xa dicían que se remataba para inicios de 2014 e logo, pois que xa era durante 2014 sin especificar data ninguna. Despois, só un mes e medio máis tarde de dicir que era inminente, decidiron dar unha nova prórroga para conseguir a financiación privada, mes e medio máis. Prórroga tras prórroga para as empresas, concesión tras concesión, ante os incumplimentos do acordado. E, mentres tanto, a cidadanía sufre as listas de espera que vostedes non teñen capacidade para atallar, mentre regalamos os cartos públicos a todas as empresas privadas que sangran os nosos orzamentos. Dicía a señora conselleira pasado ano que non existía ningún problema de financiamento. Despois, que xa estaba solventado, a Xunta é tan omnipotente que resolve problemas que non existen. Logo, cando nun acto de gracia concedéronlle 90 días máis o mes pasado, na presentación do novo xerente, dixo que xa estaba arranxado o crédito coas entidades e que só faltaba o visto e prace e que era inminente. E dixeron que non había de que preocuparse. Menos dun mes despois, xa recoñecía que a obra estaba paralizada. E non houve máis remedio que recoñecelo. Era vergoñento xa negalo, porque ata o comedor dos traballadores leva un mes pechado por falta de utilidade. Polo tanto, minten continuamente porque saben que non son capaces de resolver isto no que se meteron. Porque en vez de responsables políticos, temos persoas que se dedican a botarlle a culpa ao que sexa para falar de calquera outra cousa menos da súa responsabilidade. Temos agora a conselleira botándolle a culpa ao problema financiero español, como se o Partido Popular non fora partícipe da xeración e mantemento deste problema, como se non foran vostedes os que rescatan bancos cos cartos de todas e todos, como se non puidesen ter feito un hospital 100% público. Data vergoña que un goberno diga que unha obra que debera ser pública, tan importante e necesaria, está en crédito, porque di as entidades bancarias que non están dando ningún crédito. ¿Por qué entón vostedes lle dan crédito ás entidades bancarias? ¿Por qué regalan os cartos públicos para salvar os bancos e logo van mendigando créditos para a construcción privada? Xa non van dar máis prazos, di, porque xa non poden dalos, porque non son capaces de resolvelo e nos levan a ruína do sistema público sanitario. Non queremos hospital privado. Pague que pague os servicios. A xente xa non cree as súas promesas baleiras, practican a fraude electoral e, polo tanto, son un goberno sen credibilidade, sen aplomo e unha fraude. Grazas.